Rogelio Santos compartiu co alumnado do Colexio Bayón a importancia de cuidar o mar, elemento esencial na vida e na economía da comarca e de Galicia. Como cada 30 de xaneiro onte comemorouse o Día da Paz, data sinalada nos calendarios en a que os centros educativos fan diferentes actividades para celebralo, este ano o Colexio Vallón de Ribeira optou por darlle un enfoque máis vencellado ao cuidado do mar, por iso contaron coa visita do mariscador e pescador Rogelio Santos. A parte de ir ao mar, cando teño algún rato libre, me invitan des dos colegios de todo Galicia, pois acércome, porque creo que é moi importante dar a conocer aos rapaces directamente des dos propios mariñeiros o bonito oficio que temos, a gran riqueza que temos nas nosas costas e o importante que é que acoidemos, que o mar é un privilegio que temos na nosa terra para disfrutálo, pero tamén para acoidálo entre todos. O mariñeiro sonense non chegou coas más valeiras ao centro, xa que foi acompañado dun elemento clave no seu día a día no mar. Troixen un aparello dos que suelo andar a pescar con el, un miño, para que vexan que as artes de pesca non son malas, pero que hai que emplealas ben, que temos que ser selectivos, que o mar non se pode ir a arrasar con todo. E como moitas veces nas nosas redes veñen tamén plásticos, que veñen de malos hábitos que podemos ter as personas, non? Tanto os mariñeiros, se si tiramos unha lata de refresco depois de beberla no mar, como colquer persona se si a tira na súa ciudad, no seu pueblo ou no campo, pois pode ser arrastradas polas chuvias, polos ríos, polo vento, e acabar nese sitio tan bonito de donde non solamente temos os alimentos que despois forman parte dos menús das nosas casas e da hostelería, e que se exporta a todo o mundo, elemento no que tamén se practican actividades de ocio ao longo de todo o ano, pero sobre todo no verán e que seguramente practicarán moitos dos rapaces no futuro, como é ir a facer pesca deportiva, ir a facer surf, levarlle a xente que os visite a ver as increíbles playas e paisajes naturales que temos, as aves mariñas, e que, polo tanto, temos que contribuir entre todos cun granxinho da área cada un de nós para, para seguir coidando da nosa terra e do noso mar.